Na comarca do Salnés, no concello de Cambados, hai tres grandes restos arqueolóxicos. Atópanse na Torre de San Sadurniño, na Pastora e no Conde das Sete Pías. Encontrámonos en Vilariño, unha parroquia de Cambados. Na Idade de Ferro, nesta mesma terra, elevanse os asentamentos castrexos. O camiño conservado actualmente de acceso ao Monte de Sete Pías probablemente corresponde ao camiño de acceso ao castro. Nesta beira do camiño, aínda é posible ver un resto do muro ou muralla que rodeaba e protexía o castro. Aquí podense observar a presenza de escalóns no lado leste do castro, que poideran corresponder a terraplens, usados con fins defensivos, probablemente combinados con foxos, non conservados. Este é o lado oeste do castro. A forte pendente e os grandes penedos forman unha defensa natural. Estamos no Museo de Pontevedra e imos a entrevistar o arqueólogo deste museo, Antonio de la Peña. Comezamos? E que importancia tuveron os castros a nivel cultural? Moita importancia, porque podemos decir que Galicia como tal, como entidade administrativa, como un feito administrativo, nace con a cultura castrexa. Non tanto con a cultura castrexa, sino con, digamos, con a cultura castrexa adaptada xa digamos, aos novos tempos, aos tempos en que xa Roma é a que manda neste territorio. De feito, é Roma a que bautiza este territorio con o nome de Galicia, e debe o nome de Galicia. Por eso, digamos que tanto en cuestión de ocupación do territorio como de explotación dos recursos do mesmo territorio como de incluso de organización social hasta cierto punto territorial, Galicia nace precisamente no mundo que está. Unha lenda narra a historia duns guerreiros que subiron o monte e mataron as sete aldeáns que vivían no castro. Estes guerreiros colleran os aldeáns, subiron o socón e cortáronlles a cabeza, derramando sangue por esta pedra. Deste sangue quedaron as sete pías pertencentes a cada un dos aldeáns asesinados. Outra versión conta que as cabezas dos decapitados rodaron costa abaixo ata caer nun buraco, situado debaixo do con. As cabezas nunca saíron de aí e por ese mismo motivo creen que se metes a cabeza nese oco nunca podrá sair. Music media tracks.